Cantas persoas en Portugal poden comprar queixo da Arzúa, empadas ou licor café en Valença? Xa non digo no Porto. Por que non vai haber conexión Vigo-Porto de mercadorías no corredor atlántico europeo? Quer dizer, por que Vigo ten que ir por Valladolid para ir a París? Ou para ir, ou ainda peor, para ir a Lisboa? O que acontece coa mobilidade de transporte público? Isto é de mercadorías, mas o transporte público entre Galicia e Portugal. É beneficioso para os galegos e galegas non aprender portugués nas escolas ou no mínimo aprender a ler textos en portugués e galega? Por que un galego, exceptuando unha minoría, non vai ler o libro Fariña en portugués toda vez que foi censurado aquí no Reino de España? Que tamén é unha presa, unha editora. Por que os galegos, para todo aquilo que non existe en galego, leen todo en español? É iso unha fronteira? Por que producen para o exterior en español e non noutras linguas? Por que sempre hai que pasar por Madrid? De feito, unha noticia que saiu hai pouco tempo, que era o director da AENA, non sei se as vistes, a AENA é a empresa dos aeroportos, non? Sei esta noticia: me hiere e me duele que 1 millón de galegos usen el aeropuerto de Porto. Non pasando por Madrid, hai pasado. Para estas outras, e sobre todo para que nos conten a súa experiencia en construción de pontes entre Galicia, Portugal, o Brasil, Angola, Mozambique, temos aquí varios enxeñeiros. O enxeñeiro musical Ramón Piñeiro, o enxeñeiro Pontes Virtuais Pablo Cundins e o enxeñeiro en redes de empresas Manuel Vázquez. E a enxeñeira Luz Castro, o que pasa que eu veño na presentación dela, de Machín Software. Entón, vamos a empezar por Pablo. Pablo, leo a súa pequena bio, leo en primeira persoa. Son licenciado pola USC en Filoloxía Portuguesa, onde me interesou moito a lingüística, a contemporánea, a antropoloxía e a socioloxía da cultura. Disciplinas coas que os programas oficiais non simpatizaban moito. A falta de chances académicas fez-me pasar por un terceiro ciclo de Ciencias de Educación onde comprendía serio a comunicación. Xa como profesional comecei a traballar de copywriter, mercenario, ao servizo deste ou aquel capital. Depois fui crecendo no mundo dos social media, relacións públicas e o marketing até perceber a inutilidade do sufrimento humano. Hoxe fago parte da dirección de Diana Hosting, onde me gaño a vida e virto levando a ser desenvolvemento en marketing e comunicación. Claro que é, Pablo. Sí, vale. Tes o punteiro. O uso de texto. Vale. Cuando puedo hacer un intento con punteiro e a función cambiando. Hola, escúchanos, vecino. Bueno, primero gracias a la organización por me convidarles. A mí estoy muy feliz de volver a mi casa. Esto para mí es un momento que tengo particularmente emotivo en ese sentido. A verdad que veño un pouco confundido porque viña con unha idea, pero claro, como está xente, nunca sabes onde te metes e pues, falas no previo, e entón se cadra, pues, merecía a pena reorientar o tema. E aparte que encima pues, formulanse preguntas concretas que che dan moita coraxe e que se gustaría responder, ¿no? En todo caso, vou facer un pequeno percurso para explicaros un poquinho como por que algo me movo e a partir de aí pues, paso vos o testigo para que contexais todas as cuestións que queredes contexar, ¿vale? Ben, son director de comunicación e desenvolvemento de Diana Hosting, que é unha empresa que, como os coñecedes, dedícase ao registro de dominios, de nomes de dominio, que fundamentalmente veñen a compoñer digamos o que é a marca visible das empresas en internet, ¿no? .com, o .es, o .cat, .gal, .pt. Se vos dades conta, os exemplos que aparecen no slide son aqueles nomes de dominio que teñen unha noción xeográfica, ¿no? Se vos dades conta. O .cat refire ao espazo cultural de Cataluña, .es de España, .eus de Euskadi da Ría, o .gal da Galiza, e o .pt de Portugal, ¿no? Entón, digamos que somos unha empresa acreditada que posibilita que empresas particulares pues, podan de alguna forma reservaren e facer uso de digamos, destes nomes que os identifican para as páginas web, para o servicio de correo electrónico, ¿no?
Tamén proveemos servizos de correo, de asunto web, basicamente para que os fagáis unha idea, é simplemente todo o que é necesario para que funcione unha página web. Unha tienda online, por exemplo, ou aplicacións móviles, ou calquera tipo de utilidade que usedes utilizando internet. Eso por la parte máis visible. Por outro lado, tamén proveemos servizos para digamos, lo que sea as intranets das empresas, por exemplo, software de facturación, ou, por exemplo, servidores de procesamento, este tipo de cosas, ¿vale? Son algunos datos que ilustran un pouco a dimensión de Dynamic Hosting. Manejamos uns 240.000 nomes de dominios. Traballamos para uns 130.000 clientes, máis ou menos, que están diseminados en 70 ou 80 países, máis ou menos, sobre todo na Península Ibérica. Supoño que vos interesará saber que os que corresponden a lusofonía son unha porcentaxe moi pequena, están falando de 2.000 aproximadamente, porque é un dato sintomático, do que vos quero comentar despois. E 2.000 máis do Brasil, poden falar de que se cada os 1.100, 2.200 son do Brasil e o resto son de Portugal. E, bueno, se traduce ao final a nivel físico en 3.000 servidores. Un servidor, basicamente, para que vos deas conta, é como algo parecido a un PC, que ten un procesador, unha RAM, un disco duro e unha conexión a internet e que están preparados para estar ligados 24 horas ao día durante anos, basicamente. Non me vou deter moito. Vale, Dynamic Hosting é unha cosa que tivo claro desde a súa xénese que para poder dar un servizo de calidade a clientela, pues, hai que falar na lingua dos seus usuarios, ese é fundamental. Entón, isto quero ligarlo con unha pregunta que me formulou Michel antes, que lle interesaría moito que falase de cada levantase de ser galeggo, en todos estes temas, non? Entón, non me vou focar tanto na lusofonía como digamos, como parte dun proxecto que entendeu, digamos, unha estrategia multidioma como parte do seu ADN estratégico e comercial. Entón, actualmente ofrecemos servizos en catalán, en español, en inglés e en portugués, esa na súa variante do híbrido ou do produto gráfico. E tamén un poquinho de francés e euskera, explico-vos como. Digamos, a nosa dinámica de comercialización é a de ofrecer servizos de forma completamente automatizada. Isto quere dicir que un visitante que entra en dynamichosting.com e quere comprar un dominio, que vos decía antes, ou quere, digamos, montar un blog con WordPress, pues entra na nosa página web, damos un método de pago, selecciona o servizo e automáticamente ten que ser entregado. Entón, digamos, toda esa dinámica completamente automatizada, ¿no? Desde que entras na página web, até que recibes unha confirmación no teu correo electrónico de que a compra tivo suceso, pues ten que facerse de forma completamente desatendida a calquera hora do día, todos os días do ano, ¿no? Entón, iso que implica? Pues que a estruturalmente ten que estar 100% automatizada e que se te faces a administración de produtos e servicios, pues que ten que estar localizada no idioma da persoa usuaria, ¿no? Entón, se esa persoa usuaria destacou que quería ser atendida en galego e irga, pois será atendida en galego e irga. Se quere recibir as comunicacións en portugués, será en portugués, en catalán ou en español. Iso tamén atinxe tamén, por suposto, ao conxunto de ferramentas, non? Que se non imaginar, o gestor de correo electrónico. Pois, tanto en canto temos usuarios que venden os seus servizos en Euskal Herria, Franza, pues tamén ofrecemos a localización deses servizos neses idiomas. Despois, a nivel de comunicación pública, digamos, esa distribución de linguas pues non é digamos, equivalente. Lógicamente, o noso mercado principal é o Estado español e, por tanto, a maior parte das nosas comunicacións publicitarias en redes sociais ou email marketing son en español. Entón, o que facemos é escalar, digamos, para cada mercado, digamos, proporcionalmente a base de usuarios que tenemos, ¿no? Eso, sobre todo, si estás, por exemplo, no perfil de Twitter de Dynamic Hosting, por exemplo, veréis que, bueno, que o espazo reservado para o galego ou catalán son netamente inferiores ao español. Lógicamente, eso ten que ver co core de negocio, non? Non sei, falamos dun 80-90%, pues, do noso negocio está en Estado español, claro. En canto ao soporte técnico, pues, podemos ir falando tamén digamos, de como todo difícil. Si ven unha estructura de venda 100% automatizada, é relativamente fácil ter localizada a múltiples idiomas, pues, lógicamente, manter un soporte técnico 24/7 íntegramente no idioma do usuario é complexo. Estamos falando de unha plantilla de 50 persoas naturais, sobre todo de la zona, é dicir, que son galegos e galegas ou formados na Galiza, que teñen como idioma principal pues, español, son competentes en lingua galega
teñen inglés medio, o famoso nivel medio, e só de forma puntual temos xente que sabe catalán, temos alguna persoa que sabe algo de portugués, pero é realmente complexo encontrar, digamos, profesionais formados que dispostos a vivir en Santiago de Compostela e que teñan competencia de linguas. Entón, lógicamente, non podemos dar ao mesmo nivel de atención digamos, en español ou en galego, ¿no? Que son, digamos, as linguas de formación do noso poder persoal, que por exemplo, en catalán, que digamos está restricto a certas horas, ou en portugués. Sobre o portugués, depois, está un detalle simpático. Para nós, digamos, é o noso buque, digamos, é a nosa marca de identificación comercial, digamos, a principal señal de identidade de Dina Hosting no sector. Debemos ser a única empresa que ofrece este nivel de servizo multidioma, ou de educación xeolocalizada digamos, as comunidades nacionais dos escolas. O que sí tamén sempre digamos claro é que, digamos, é un compromiso coa calidad do servizo. É dicir, que entendemos que como vos decía antes, que o usuario ten que ser atendido na súa lingua, pero que hai que fuxir de calquera idea de esencialismo. É dicir, nos falamos en galego porque somos unha empresa galega. Desde o noso punto de vista, pensamos que é un erro, que é unha forma de lastrar, digamos, o correcto despliegue comercial e de negocio de un negocio esas características. Nos entendemos que digamos, toda a actividade comercial ten que pivotar sobre as necesidades e as demandas do usuario. E iso se queres despois, se falamos sobre o romanticismo e o esencialismo en canto á política lingüística das empresas. Por suposto, este nivel de servizo ten uns custos altos, non? É dicir, implica que haxa persoas que se sean capaces de traducir, implica que haxa profesionais que se sean capaces de se exprimir en esas linguas, implica que teñas unha plataforma que se sabe de por sí multilingüe, no noso caso de desenvolvemento propio, implica que tens que ter un software que che dé a facilidade de poder traducir, isto se poderá falar vos Pichel, implica que tens que ter máquinas, implica que tens que ter técnicos, implica moitas horas de traballo para el desenvolvemento previo para que no noso caso foi desenvolto ao longo dos anos, pero que desde logo exixe unha manutención e ten uns custos altos, é dicir, ter unha estrutura multidioma non é para nada. E digamos que no noso caso representamos, digamos, a gran utopía que se vendía a finais da década de 90, ¿no? Es decir, Internet era como o mundo sin fronteiras, que de alguna forma, si digamos, se localizabas ou traducías os teus interfaces, pues que as portas son, digamos, un océano azul, ¿no? de posibilidades. Falso. Es decir, eso non é certo, porque o idioma se cale a primeira baliza que tens que saltar para despois ter unha verdadeira política de localización. Tens que ter unha ancoraxe cultural e iso implica máis recursos, ¿no? E entón, pues, de alguna forma, tens que desenvolver un modelo de negocio específicos para cada área xeográfica, de tal maneira que a tua estrategia teña suceso. Isto é, porque tiñas a tua página en Portugal, non vas a entrar en Portugal. Do mesmo modo que, por moito que montes un evento en español en Madrid, pues non asegura que o teu evento teña éxito en Madrid. Tens que manexar os códigos culturais ou adoptar estrategias de grupo que se permitan entrar. Entón, este para mí é outro dos elementos que se queres falar. Mas en todo caso, desde logo, para a nosa experiencia temos custos, temos handicaps e plantexan uns retos para poder ser desenvolto. Mas que en todo caso, a lingua é unha ferramenta, non? E como tal, pues, axudas a gañar pasta, que é o que se trata, non? Que nos permite pagar os recibos e que nos permite pagar nóminas e poder, digamos, comer e vivir, non? Entón está claro que nese sentido non hai que perder de vista. Pensamos que nese sentido que é un activo máis da estrategia da Galiza para a lusofonía, particularmente. Pensamos que como galegos hai unha realidade que como partimos dunha cultura, dunha comunidade lingüística na que conviven todas as linguas realmente máis, non? Polos media, estou falando en inglés, por exemplo, que a nosa especificidade tamén nos programa ou digamos que nos habilita para ser moito máis sensibles a hora de desenvolver estrategias comerciais noutras rexións que tamén teñen linguas en contacto. É dicir, no noso caso, movémonos comercialmente con moita comodidade en Euskal Herria e Cataluña particularmente. Se carga con bastante máis comodidade que se carga en Andalucía. E iso é unha cuestión que non me canso de repetir e que nese sentido é moi interesante. É dicir, xogamos
con certa vantaxe con relación a outros competidores que non teñen esta particularidade, non? De non ser en galego, se ser galego non vantaxe. Desde o noso punto de vista, dado que somos unha empresa de TIC, desde logo estamos convencidos de que as TIC ofrecen de por sí unha cantidad de vantaxes increíbles para o desenvolvemento de calquera liña de negocio en realidade, ou por non hai coñecelas, claro, que é un investimento alto a hora de, digamos, de poder poner en marcha, non? Pero con tres cousiñas que temos en calquera computador, por exemplo, as malévolas cookies, por exemplo, co IP, que é a nosa identificación do noso computador cando nos conectamos a internet, e simplemente o idioma do noso navegador, estamos dando unha información valiosísima para que os proveedores de servizos de internet podan darnos servizos adaptados a nosa procedencia. E realmente ni vos imagináis a cantidad de información que se pode obter simplemente con iso. Digamos que sería os tres parámetros ou os tres datos fundamentais os que nos desplegamos todo o servizo que nos decíamos antes. Imaginadvos, se vos entrades desde Galiza, o de inicio pode ofrecerse o galego como lingua, por exemplo, ou se entres desde o Brasil e entras en dinahosting.pt ou .com, podo mostrarse ou ofrecerse o portugués como lingua de inicio. Se eu teño un perfil determinado, resulta que en Portugal só consigo vender a frikis, podo, digamos, compoñer a liña de produtos que temos orientadas a tal segmento. Entón, son tres datos fundamentais que permiten desplegar de forma bastante económica, eso sí, unha segmentación para ese tipo de usuarios. E depois, bueno, sobre todo o tema do PLN, que o proceso de linguaxe natural, que me gustaría ver que cada ano, digamos, o seu peso nos programas de estudo medrasen ano a ano, até zamparse o 50% da programación oficial, o proceso de linguaxe natural, que realmente nos ofrece un horizonte de posibilidades e de desenvolvemento fabulosos. Isto ten que ver a asistencia a leitura, a síntese, digamos, a clasificación de correos electrónicos, é dicir, cantidad de posibilidades das que tamén vos por comentar o diseño de especialistas nisto. Cal é os principais problemas para o aproveitamento destas posibilidades? En xeral, o descoñecemento por parte dos usuarios das posibilidades que teñen estes programas. Quer dicir, se eu son un utente dunha lingua, porque non uso o sistema operativo na miña lingua? Entón, digamos que de alguna forma estamos cortando a posibilidade a recibir eses servizos máis orientados ás túas preferencias. Non o iba a contar, pero vou a contar. No noso caso, por exemplo, nas campañas de email marketing que facemos a nosa base de usuarios, evidentemente, cada persoa recibe o seu correo no idioma que seleccionou. Sorprenderíamos saber que coñecidas persoas do ambiente ou, digamos, dos movimentos sociais en favor da lingua galega que manifestaron a súa queixa por recibir un español cando realmente seleccionaron o español como lingua de preferencia. Entón, é paradoxal interpretar ese tipo de circunstancias. Entón, eu creo que, en ese sentido, as persoas usuarias deberíamos de dar un paso adiante a hora de, digamos, de facer uso das posibilidades que realmente moitos proveedores de servizos e administracións facemos. É dicir, os datos que usamos a nivel estatístico non hai unha correspondencia real entre, digamos, a clientela da Galiza, por exemplo, e o uso do galego que fan, que é infinitamente inferior. O cal é inversamente proporcional a potencialidade que ten o galego como lingua publicitaria. Por exemplo, fixemos unha campaña recentemente de MUPIs, estática en valos e así, no metro, nos autocarros e na presa, que funcionaron moi ben, e foi en galego. Entón non hai unha correspondencia, non? É dicir, a publicidade en galego funciona, pero, sin embargo, as persoas que usan o galego non o demandan. Entón, digamos, como que as empresas, parece como que temos que facer certa función de evangelización, que tamén podemos pagar usar. Bueno, habría moito que decir sobre como desentupir, digamos, esta situación. Ese respecto tamén o podemos desarrollar. E, bueno, temos a certeza de que as linguas, non a lingua galega en particular, sino a nosa posición, recollendo o fío do que me plantexaba antes o Pixel, non? Sobre cal a vantaxe de ser galegos, non tanto de que teñamos unha lingua aparte do español, non? Cal é a vantaxe que temos? Pois que, ter linguas, coñecer ter dúas linguas é unha vantaxe, realmente, de por sí, non?
porque implica que necesitamos profesionais que coñezan esa lingua, entón temos que formarlos, entón necesitamos xente que os forme. Despois, se unha empresa quere localizarse nunha determinada digamos rexión, pois vai necesitar ter xente desa localización para dar un servizo de valorabilidade. Vos pensade que preferides que vos atenda unha persoa de aquí que vive a 50 km ou que comparte con vos os vosos códigos socioculturais, a vos alumnos de tipo de lingua, por exemplo, que é capaz de mudar o dialecto para asimilar ao hotel, ou unha persoa que ten, digamos, unha sección sociolingüística completamente dispara a vos. Despois tamén implica que as empresas que se queran localizar nunha determinada rexión pues teñen que invertir cartos e profesionais para poder vender nesa, estou pensando, non sei, nesa de gas natural, non é mesmo que teña unha agregación aquí en Galicia que non a teña, por exemplo. E ao revés, non? É dicir, o tan manido escuto o discurso internacionalista, non? De que a sofría unha oportunidade que non estamos aproveitando. Porque non se come o vencimento implícito da variedade internacional da nosa lingua realmente está por explotar. E nada, remato xa, podía meter un curso máis. Desde unha perspectiva de estrategia comercial, o feito de coñecer linguas, o feito de sermos galegos, diferenciamos, claramente. Pola nosa sensibilidade con relación a outras realidades como a nosa, o feito de saber navegar dentro desas circunstancias, non? Pensamos que tamén que o valor identificativo de proximidade é brutal, é moi valorado polas comunidades nas que penetras, non? A ese nivel, digamos que empatizas, non? De unha forma especial, e iso que é algo no que temos que existir sempre, e desde logo é costoso, é dicir, é difícil planificar desplegar un modelo de negocio destas características, pero que desde logo é libre. E desde logo para empresas que apostan polo valor adicional, que intentan dar calidade, que intentan traballar na proximidade da súa clientela, desde logo é unha aposta que realmente é ganadora sempre, porque pensade que os grandes non discriminan, non son capaces de ver os matices, e as pequenas e medianas empresas manexanse con moita comodidade neste tipo de circunstancias. Se ademais que acrecentamos esa focaxe que podemos que temos xa de por sí as empresas que vimos desde a Galiza, pois eu penso que temos unha grandísima vantaxe competitiva nesse sentido. Depois se queres, volvemos a crear tamén actividades. Moito obrigado, Pablo. Agora vai falar Manuel Vázquez da Rede Galega de Empresas, porque era o natural desde a web que arañeira en inglés, pois vai falar a Rede Galega de Empresas. Manuel Vázquez é un dos fundadores da Rede Galega de Empresas, vou presentar. É na actualidade presidente de dita asociación. Ademais desenvolve a súa actividade económica como administrador na empresa IZA Comercial S.M., empresa do sector da alimentación e bebidas dedicada á internacionalización dos produtos galegos. Tamén formou parte do grupo Inesgal, grupo que foi concesionario de parques eólicos na Galicia, e que estaba composto por 10 importantes empresas da Galicia. Concesión que foi arbitrariamente eliminada polo goberno do PP. A súa actividade económica internacional ten levado a realizar encontros empresariais e económicos, así como negocios en países como Brasil, Angola, Portugal, Cabo Verde, Uruguai, Paraguai, Perú. Vexo que como. Ben, boa tarde. É un placer estar aquí con vos, sobre todo para un tema tan importante como é o uso do galego no sector económico, e é importante porque é un sector que pode ter moita vitalidade no mundo lusófono, e algo que últimamente ou constantemente está esquecido fundamentalmente polos sectores públicos, o que nos acababa de comentar que o eixo atlántico non pase por Galiza. Esas son decisións políticas, económicas, que dan constantemente en detrimento do noso idioma tamén, pero tamén da nosa economía. Por iso é importante ter para nós, polo menos na mente, que hai un campo brutal, se o desarrollamos ben nos países lusófonos, para sobrevivir económicamente, culturalmente e tamén lingüísticamente, se establecemos unhas boas relacións e unhas actividades
acordes o que demanda probablemente o que debemos demandar os galegos e as galegas. É curioso que hoxe haxa máis relación con Portugal desde os organismos públicos de Extremadura que a propia Galiza. Eso é unha cousa que non ten ningún tipo de sentido, pero que na actualidade está a funcionar. Entón, a nós nos están pondo fronteiras mentales, económicas tamén, pero principalmente mentales, para non ter relación co que temos máis próximo, que neste caso é Portugal, pero que despois pode ser Brasil, que despois pode ser Angola, ou que despois pode ser Macao en China. Estamos falando, se dixemos, de 250 millóns de personas que falan o galego portugués. E iso é algo que, insisto, está infravalorado constantemente pola nosa sociedade. E niso son transversal, tanto políticamente, como institucionalmente, como económicamente, ou como a nivel das universidades. Penso que iso é o que nos leva, polo menos a nós, a ter priorizado a nosa relación económica cos países do mundo lusófono. Nese sentido, tamén hai que recordar un pouco a historia que nos constantemente, xa na Idade Media, houve intercambios e mantuveron intercambios económicos con Portugal, e tanto así como un caso tanto así como casos así non puntuais, pero que non deixan de ser anecdóticos. Había Coruña compraba no 1400 e pico sal a Portugal, a mercadoría do norte de Portugal mandábase con barcos galegos a outros países de Europa, pagábanse certas compras e ventas en Galiza con moedas portuguesas. Eso está-nos a demostrar que efectivamente que houve unha relación, que eu creo que en determinadas épocas da historia máis importante que hai hoxe en día, porque e iso influye en todo tipo de sectores. Entón, hai unha desconexión do idioma, unha pouca influencia do idioma, hai unha pouca influencia dos sectores asociativos en relación ao mundo lusófono, hai unha pouca relación dos sectores económicos en relación ao mundo lusófono. E os que fixemos algún tipo de intercambio, de operación económica, foi máis ben por iniciativa propia que por iniciativa emanada das institucións ou orientada polas institucións. Hai persoas que teñen negocios importantísimos, empresarios, de Galiza, que teñen negocios importantísimos en Angola, fundamentalmente de granito. Nós, pola nosa experiencia, dicirvos que tuvemos unha tienda de produtos alimentarios en Portugal durante 4 anos, de produtos galegos, durante 4 anos na zona de Fortaleza, e que hoxe, efectivamente, seguimos tendo representantes para vender produtos fundamentalmente agroalimentarios e bebidas en Portugal, que nós estamos tamén traballando e asociándonos con empresas de Portugal para facer intercambios económicos e culturais, que este ano vamos tamén celebrar, xa celebramos o ano pasado unhas xornadas transversais económicas co mundo lusófono, e este ano vamos a facer tamén unhas xornadas transversais relacionadas co mundo portugués, e pensamos que iso é a línea e a influencia para comercializar e facer e potenciar a nosa economía. E con ello estamos potenciando cultura, estamos potenciando coñecemento e estamos potenciando benestar na sociedade galega. Pensamos que iso nunha universidade como esta debía ser fundamental, que a incidencia nas actividades encaminhadas ás conexións co mundo lusófono. Nós, desde o 2010, temos feito actividades de intercambios económicos e culturais
empezando por Cabo Verde, por Brasil, por Angola, por Mozambique, e agora estamos nunha zona de Macao, na China, donde xa estivemos ali nun encontro tamén cos sectores económicos de Macao, e o mes que ven vamos a un encontro económico a Luanda, a unha feira do sector alimentario. E todo isto, dicimos que o facemos en galego sin ningún problema, e que a nosa relación constante con todos estes sectores da lusofonía en galego non temos ningún problema. Pero máis, a nosa relación dentro da Galiza, con moitos sectores cos que traballamos, que elaboran os produtos que nos comercializamos, desde empresas conserveiras, a empresas de viño, a empresas de carnes, a nosa relación é sempre en galego, e curiosamente a contestación deles hacia nós tamén é sempre en galego, ainda que despois eles interveñan ou fagan as súas actividades na lingua española. Eso levamos, antes o comentábamos, a que non existe un perxuicio en falar ou defender o galego na economía galega. O que é fundamental é que nós o falamos e utilicemos o idioma como canle de comunicación. Para o exterior, digo para o exterior, para a zona de que non é Galiza, de España, efectivamente non temos máis remedio que facer as nosas comunicacións en castelán. Pero hai outra cousa que nós votamos moito menos, por lo menos as empresas que actuamos internacionalmente. Por exemplo, os estudantes franceses de comercio internacional están obligados a salir do país a facer 2 anos de comercio internacional fora de Francia. Aquí eso non existe. Nós, a nosa empresa, xa levamos 4 anos traendo estudantes de Francia que veñen facer prácticas de comercio internacional. Gustaríamos traerlos de Portugal, de Angola ou de Mozambique ou de Brasil, pero non é posible. Entón é unha cousa tan extraña, tan ridícula, vamos a decir, que vai constantemente en detrimento de todo o que nos estamos a facer. E tamén hai outra cuestión, que é o etiquetaxe nos produtos, efectivamente, o que etiquetamos para o exterior, para o mundo lusófono, o facemos en galego, non o facemos curiosamente en portugués, o facemos en galego, porque entendemos que forma parte da lingua portuguesa, e creo que é vital que mentalmente entendamos que o galego forma parte desa lingua para internacionalizarlo e darlle o poder económico e social que merece. Diría lo máis, se en algún momento Galiza tuviera que ter alguna relación internacional ou institucional, debería se inclinar constantemente por os países do mundo lusófono. A mí me interesa ter máis relación con Portugal, con Angola, que con Cataluña ou con Euskadi. O tengo clarísimo. Aí está a nosa vitalidade e a nosa fortaleza. O problema é, efectivamente, como dicía ao principio, e quero repetir eso porque eu creo que é o gran impedimento das institucións. O outro día na feira de Silleda contábame un representante de unha feira de Portugal que estuvera falando por a administración galega para que foran allí compostos e produtos galegos. A contestación foi que eles non salían de España. Como vamos, efectivamente, internacionalizar as nosas empresas se o poder institucional non fai nada? Pois temos que facer nós das nosas propias bases, das nosas propias empresas, sin contar con ningún tipo de colaboración. Bueno, despois se queren facer de preguntas, pero deixámoslo aí. Moi ben. Agora vai falar Ramón Piñeiro, Almuiña, e desde a Central Forque. Licenciado en Historia pola UST, e posgrado en Xestión de Empresas na Industria da Música pola Universidade Pompeu Fabra de Barcelona. Foi socio fundador e director artístico do Bitmos,
a primeira empresa especializada en patrimonio musical galego. Dirixiu xunto co profesor da UST Javier Garballo as dúas edicións do curso de posgrado de especialización en música tradicional galega organizadas pola UST entre os anos 2003 e 2005. Na actualidade exerce como director artístico da Central Folke, Centro Galego de Música Popular, proxecto continuador do Conservatorio de Música Tradicional de Folke de Lalín, do que foi membro fundador en 2002. Cando quedas, Ramón. Hola, boa tarde. Bueno, antes de máis tamén o meu agradecimento para os organizadores, as organizadoras e por terme convidado a partillar un pouco a nosa experiencia. Bueno, nós somos unha empresa cultural focalizada sobre todo no mundo das artes escénicas, particularmente na música, mas non só. E levamos 18 anos traballando xa con este proxecto da Central Folke. Temos toda unha parte que podríamos decir de servizos educativos, onde hai unha escola e onde hai tamén servizos para concellos ou outro tipo de institucións públicas ou privadas. Temos unha parte de acompañamento, decimos nós, a músicos profesionais. Aí se podría falar de management, ou se podría falar de edición de discos, de xestión de dereitos de autor, somos editorial nesse sentido tamén. Por outra parte, temos unha teima fundamental, non? No coñecimento un pouco do noso patrimonio, porque musical, neste caso, pensamos que o que nos pode diferenciar é un elemento competitivo que nos favorece diante do mercado internacional. Entón, sempre temos unha línea de traballo, de pesquisa a nivel histórico, e iso está moito relacionado coa parte de editora de libros, que tamén somos. Estes últimos anos, de feito, vimos traballando bastante nesa dirección. E finalmente, pois, non sei, non gosto moito da palabra servizos, pero así nos identifican, non? Os servizos culturais de todo tipo nos chama xente desde para facer un festival de jazz ou para facer cualquier tipo de parcería internacional, porque temos certa experiencia. Bueno, realmente no nascimento da Folke participamos 3 persoas que xa nos coñecíamos desde o ano 93, que éramos músicos e que realmente cando nos coñecimos, que somos Pedreiras, o Solito Pico e eu, que nos pusemos a tocar por pasalo ben, evidentemente, e por difundir un pouco as músicas que facíamos, e naturalmente para nós, por trayectorias moi diferentes, Uxía e de Foz, Suso Luis e Daia de Arousa e o Sol de Vigo, pero tiñamos referentes comuns na nosa bagaxe cultural, tanto da música galega como portuguesa, desde a infancia. Así nos chegou. Quizá a día de hoxe as cousas mudaron bastante. Eu criei-me nun ambiente musical onde falaba antes con Pablo, onde tiñamos o punk vasco, tocaba batería en grupos de punk e o heavy metal e todo aquilo, pero por outro lado gostábamos moito das músicas tradicionais e tamén daquela música de intervención que diríamos portugueses, do Seca Afonso, no caso portugués, ou da maravilla da música brasileira daqueles anos. Iso facía parte das nosas biografías sentimentais, musicais, e, bueno, cando nos coñecemos precisamente aquí en Compostela, pois tivemos ese grupo que nos chamamos Armadanzas, e estuvimos durante uns anos, pois, sin plantexalo como unha actividade profesional, de facto, máis emocional, facendo concertos e investigando, facendo unha pequena rede de colaboración e xa coñecendo, descubrindo daquela músicos galegos do Estado español, mas moito particularmente, que é o caso que nos ocupa un pouco da lusofonía, fundamentalmente portugueses nun primeiro momento. E de aí xa arranca unha constante na nosa maneira de facer durante todos estes anos, que nos entendemos todo isto como isto é unha historia de vida que nos plantexamos, o sea, de querer dedicarte a apostar na tua vida profesional ao mundo da arte. Iso é igual a precariedade todo o resto da tua vida. É certo que podes ter momentos, como decimos, altos e baixos en Borrubelo. Hai momentos, bueno, esas famosas vacas gordas, non sei se as coñecín nunca, pero coñecín máis as outras,
pero aprendes a navegar en ese mundo e é moito máis o que te aporta, por iso continuamos e perseveramos. Mas quería decirvos con isto que é un proxecto a longo prazo, sempre, ou cuando menos a medio longo prazo. E é fundamental a nosa maneira de facer, o noso camiño, que gostamos desa palabra tamén, casi de facelo camiñando, o sea, andar, ir xuntándonos e descubrindo persoas coas que te podes entender, porque a día de hoxe continuamos traballando ou estando en relación con xente que fai 20 anos forma parte, sabe, deses encontros, non? Xente que se vai dedicar a isto durante toda a súa vida, entende, como a ti, o da igual que estes en Minas Xerais no Brasil ou no Algarve, as dificultades son, cada un ten as súas, mas son ben semellantes, e ese espírito de, non sei, irmandade ou esa comprensión, esa empatía hacia outro, posibilita que non é que teñas que estar encima sempre da relación, que sempre que precises a esa persona vas a tela do outro lado e en cualquier momento, como ti a vas acompañando, ti vas a poder aportar ou eles van a poder aportar a proxectos nos que estedes implicados. Non é que non, o sea, que excluamos a xente europea ou do Estado español en esta lógica, mas eu creo que sin querer pretendelo demasiado, porque ao final o traballo se impón, as cifras se imponen e como decía Pablo, non? Hai que pagar as nóminas todos os días, pois todos os meses, nos un pouco tamén estamos detrás do traballo, mas o que é certo é que se eu falo un pouco balanzo, xa digo máis dos últimos 3 anos de actividade, além de toda a actividade que estamos en Galicia, por suposto, que o noso foco territorial principal, a seguir está Portugal e a seguir está Brasil, e se sumamos todo o Estado español, Francia estaría tamén por aí, Irlanda estaría por aí, e algo Latinoamérica, digo, fora de Brasil, tamén temos algunhas cousas, relacionamentos en Argentina, en Uruguai e en Cuba. Estamos tamén sempre con México na cabeza, pero non se acaba de concretar como a nos gustaría. Bueno, esa é un pouco a nosa presentación, e sobre o aspecto específico da lingua, desde logo non gosto nada da palabra militante, non me sinto un militante, sino un vividor, e vivo a vida como aposto por vivila, no espacio cultural que quero vivila, e aí forma parte, efectivamente, o mundo, o espacio lusófono, como estades falando aquí neste foro, e a lingua, nos preguntabas a ver, Piché, non? Se era unha facilitadora, se era un problema. No noso caso é evidente que é facilitadora. É certo que en Portugal, dependendo con que non é mesmo traballar con artistas que con administracións ou con outras empresas, eso daría para meternos en detalles, porque o caso de Portugal sempre é un paradoxo, non? A relación entre Galicia e Portugal. Quizá é moito máis elocuente cando xa traballas con xente de Mozambique ou de Angola, ou sobre todo do Brasil, porque non teñen esa referente, nin esa proximidade, nin esa distancia, precisamente por iso, non teñen ese preconceito. E cando estás en Brasil, como teñen unha idea casi reducida a cero da existencia de Galiza, e quen sabe, bueno, realmente con pouca xente que tivera idea da realidade galega, con moi pouca, que fican absolutamente fascinados, non? Que chegas e mesmo non acreditan, non? Mas você fala así, pero é en serio? Que sí, falamos así. E podín eu? Sí, decimos eu. Costedes moito, e me parece maravilloso que en Europa poda alguén falar que non sexa portugués, porque eles teñen certa cousa cos portugueses, eles saberán, certo presuizo de la cousa dos colonizadores, e non somos un espazo que está na Europa e non somos portugueses. Bueno, eso les parece fantástico, o sea, un punto un pouco de partida que xa nos colgan unha medalla así fácil. E non sei moito máis que dicir nesta introducción. Non sei se crees que xa vale, creo que xa máis ou menos explicar un pouco a que nos dedicamos, non? Moi ben. Bom, pois agora
Agora vai falar a Luz Castro, que son eu. Entón vou presentar a Luz Castro. Enxeñera informática pola Universidade de Coruña e durante a súa etapa universitaria fundou a plataforma polo galego na informática. Ao rematar a carreira foi co-creadora da empresa Imagine Software en 1997, onde dirixe a área de desenvolvemento de xogos educativos e produtos multimedia. Entre os anos 2002 e 2004 foi vicepresidenta primeira da mesa por a normalización lingüística e profesora de creación de web e vídeo e obradoiro de creación multimedia do grado en comunicación audiovisual na Universidade de Coruña. Entre 2008 e 2010 foi vicepresidenta da Asociación de Empresas Galegas dedicadas a Internet, EGANET, e desde 2012 é representante da Asociación na Rede de Mulleres na Informática. É membro do Comité de Dirección do Cluster TIC de Galicia, así como participante da Startup Galicia e da LACON Network. Por último, no ano 2012 foi o primeiro premio a Dabainum, outorgado o 23 de novembro polo Colexio Profesional de Enxeñaría Informática de Galicia. Entón, bueno, vou ir aquí porque temos un PowerPoint, a ver se esta vez funciona. Hop. Hop. Bueno, sí, ben. Entón, eu fixera un pouco estas preguntas a que se dedica a nosa empresa, ou como se valorizan as empresas as linguas en xeral e o galego en particular. Bueno, nos dedicámonos ao procesamento de linguaxe natural, que aquí coñecido nas facultades de filoloxía como lingüística computacional, non? O que pasa é que nos dedicamos a iso desde o ano 97, cando non sabíamos moi ben como se chamaba o termo técnico, non? Entón, agora xa está moito na moda, comeza a falarse bastante das tecnoloxías da linguaxe, do procesamento da linguaxe, e tamén nos dedicamos aos videoxogos educativos, que concretamente o que máis se dedica Luz. Entón, nos, cando montamos isto onde estamos? Isto estamos na carreira, sí. Na carreira de Enxeñería Informática na Coruña. Entón, no ano 94, a situación do galego nas TIC era bastante testemunhal, por non dicer cero. O contrario do que acontecía, por exemplo, en Cataluña, que naquela altura ainda tiñamos nos sempre esas referencias, non? Que tamén foi moi interesante o que dixo Manuel, non? De que sempre temos Cataluña e Euskadi, que é verdade, por situación sociolingüística sí que hai que ter en conta, mas non tanto como espazo cultural. Entón, na carreira, creamos esta asociación que se chamaba Plaga, que basicamente era plataforma polo galego na informática, non? O sea, queríamos traducir software, facer un pouco de estado da arte que se estaba a facer, potenciar actitudes positivas no campo das TIC. Creamos unha mesa redonda onde viñeron cataláns a explicarnos como eles introduciran o catalán en todas as tecnoloxías, etc. E sempre tiñamos este esquema na cabeza, non? O sea, realidades sociolingüísticas parecidas, quer dizer, conflito entre dúas linguas no mesmo territorio. Entón sempre tiñamos na cabeza, pois eso, o galeusca, non, por dicirlo así. O amarelo non é propositado. 21 anos de experiencia, 21 anos despois, levamos traballando a nosa lingua está sempre en galego, pero simplemente porque é a nosa lingua, o sea, non é nada innovador. Entón, estes son algúns dos nosos produtos, algúns relacionados coa lingua, outros non. Puxen aquí os que máis están relacionados coa lingua. Por exemplo, a traducción de Windows XP en galego IGA, ou videoxogos así para nenos, Zooloco. Isto como é? Depois este foi un que fixemos o Misterio das 7 pezas, que era un que fixemos para o Concello de Santiago no ano 97, que agora está tamén moito na moda o tema do gaming e o tema dos serious games e todas estas cousas. Entón isto era unha aventura dunha rapaza que desaparecían 7 pezas de Santiago levábase no ar e ela tiña que encontrar todos eses obxetos para volver a colocar Santiago en terra.
E entón aí, por exemplo, aparecían tamén interaccións entre galegos e portugueses, concretamente nas fontiñas. Depois, pois, cousas como dicionarios electrónicos, bueno, ou este que isto non ten un punteiro, non? Ah, sí, sí. Bueno, isto un golfiño, non? Claramente. Por certo, de Pancho La Peña, o del señor, que é un corrector gramatical. Bueno, por exemplo, este corrector gramatical é interesante porque foi feito a partir dun corrector gramatical brasileiro. Quer dizer, gañamos un concurso da Xunta para facer un corrector gramatical de galego e reutilizamos moito software libre que estaba feito no Brasil, non? Non nos valía todo, porque obviamente dos pronomes enclíticos nos verbos non nos valían, mas, bom, aproveitamos bastantes cousas. E isto, este é o noso traductor, o traductor OpenTrad, de código aberto, e así entre 25 pares de idiomas, xa contarei un poquinho despois. Estos son tamén produtos para as linguas, por exemplo, todos os, se tedes o paquete Office, o Word, o Access, tal, o corrector de galego, ese fixémolo nós, o que está dentro do paquete Office. E estas son actualizacións porque depois lembrades que cambiara a norma no 2003, entón tivemos que facer unha actualización. E este é outro produto que se chama Dicionario de Dicionarios, que era un diccionario histórico galego, que, bueno, esta foto é un horror. Utilizar galego? Nah, pois xa está. Bueno, entón, iso. Vale. Entón, bueno, estos son un pouco un corrector que fixemos tamén para galego, que o galgo, que aquí, por exemplo, fixemos un corrector non de propósito xeral, quer dizer, tendo en conta as propias características que unha lingua en conflito ten aquí, ou que pode ter noutros territorios. Quer dizer, nos, o que contaba xo, por exemplo, Valentín pola mañá, moitas veces non sabemos cal é a distancia de seguranza, e máis porque a ortografía do galego é casi indistinguible do castellano. Entón, temos dúbidas. E este corrector non só corrixía os típicos erros ortográficos das grallas, sino que detectaba palabras que supostamente eran galegas, mas que en realidad estaban en castellano e que había que corrixir. Bueno, isto é Mestelas de Pezas. Este tamén fixéramos un para de Guipúzcoa, que eran 50.000 robots que atacaban Guipúzcoa. Este era gore, aí total. Bueno, este é o traductor, non? Entón, isto foi un proxecto que fixemos con 4 universidades, 3 empresas, que basicamente era facer un traductor automático entre as linguas do Estado español de código aberto. Quer dizer, comezou aí o proxecto. Por que? Porque non había absolutamente nada e, por exemplo, había desafíos importantes a nivel tecnolóxico, como é o caso do euskera, moi complicado a traducción. Bueno, empezamos aí e isto foi no ano 2004 e 14 anos despois ainda continuamos mellorando o sistema, ampliando os números de pares, facendo para linguas distantes. Foi escollido como software de unha especie de workshop que fan os de Google, que é Google Summer of Code, quer dizer, escollen en todo o mundo sistemas, sobre todo software libre, para ir mellorando. Entón poñen a 15 días non sei quantas persoas a mellorar sistemas de código aberto e depois libertalos, e foi escollido porque ten 2 sistemas de traducción automática dentro que se chama Apertium e Machine. Apertium para linguas próximas e Machine para linguas distantes, neste caso para euskera. Bon, e que aconteceu? Que pouco a pouco, non todos os que estábamos en Machine teníamos esta idea, mas pouco a pouco fomos mudando a visión, non? A visión que nós temos de nós propios e das oportunidades que se nos abrían simplesmente por ser galegos, non por ser nada especiais. Entón, comezamos a ver a posibilidade de entrar en contacto e comezar a comercializar cousas ou a ter máis relación con Portugal, quer dizer, a viver disto, non? Porque ao final de todo o que estamos falando das empresas é de poder viver aquí. De feito, moitas somos do bairro, non?
aquí de Vista Alegre salvadas, e deso se trata, poder viver medianamente dignamente do teu traballo, do que che gusta. Entón, isto foi unha cousa que nos abriu a oportunidade, e aí entramos no tema do que falaba Pablo, no? O tema do multilingüismo, e nos concretamente no mundo en Portugal e no Brasil. Que significa cambiar a ollada? Isto é super importante. Que significa que a lingua que eu estou a falar podo chamar de galego, máis que internacionalmente coñecida como portugués? Que significa iso en termos prácticos? Pois en termos prácticos significa que eu, por exemplo, nos tivemos este problema. Queremos facer un traductor inglés-galego, non? Entón, que facemos? Pois fixemos este proxecto. Isto foi antes do que vos contei de mañán, do tema de Google, como meteu, que utilizou corpus de portugués. Bueno, pois nos fixemos o mesmo. Non sei se veo aí. Bueno, aquí está un peño tamén amigo noso, que se está ben. Benvidos ao proxecto Carvalho, un proxecto de traducción automática estatística de código aberto sustentable entre inglés e galego encadrado dentro do proxecto central. Mas pronto, imos por partes. O que é traducción automática? Traducción automática é unha aplicación que permite traducir entre varias linguas sen intervención humana. O que é código aberto? Código aberto é un sistema accesible e aberto a participación de calquera persoa. Por que é sustentable? Porque é un sistema robusto, colaborativo e independente. Carvalho é un sistema que funciona grazas á existencia de corpora paralelos inglés-galego. A cuestión é que na actualidade non existen corpora paralelos inglés-galego que sexan abertos suficientemente grandes como para que o sistema funcione correctamente. Mas non temos unha solución. Partindo da teoría afirmada por importantes romanistas de que galego e portugués son variantes do mesmo idioma, deseñamos a seguinte estrategia. Simplemente modificar a ortografía do portugués para adaptar a ortografía do galego actual vixente. Seguindo este proceso, obtivemos un prototipo que podes consultar en www.opentrack.com, onde poderás verificar que os resultados son espectaculares. Simplemente modificando a ortografía do portugués, conseguimos unha ferramenta que de outra maneira sería inviable para o galego. A sistema pode funcionar moito mellor con a túa colaboración. Canto maior sexa o corpus, mellor vai funcionar o traductor. É por isto que o proceso ten que continuar. A túa colaboración pode resultar fundamental para optimizar e afinar ainda máis as traduccións. Para saber como podes colaborar con este proxecto libre e aberto para todo o mundo, podes consultar a sección Colabora ou a sección Desenvolvedor deste web. Ademais, existe a sección Plantamos, onde poderás comprobar que non só queremos medar en palabras. Bueno, este proxecto, chamase a Carvalho, obviamente, en honra a Carvalho Calero, non? E mesmo nos deu para publicar bastantes, 2 ou 3 artigos en congresos, porque era realmente novidoso. A cuestión é que parecía novidoso a nosa técnica, o que non ten ningún mérito. Non era novidosa a técnica, o que é novidoso é descubrir a pólvora, que cambiando a ortografía, simplemente pues tiña xa un de galego. Depois, outras cousas que nos encontramos, cambiando a ollada. Cosas que nunca xa máis poderíamos resolver se non tiveramos cambiado a ollada. Isto é o resumo. Por exemplo, para o Instituto Cervantes gañamos un concurso de implantación do traductor automático porque nos pedían un traductor de español chinés, non?
bueno, pedironnos máis, non? Máis pares de linguas, pero entre elas o español chinés. Entón, que ten que ver as patacas co chinés? Bom, pois o que teñen que ver é que patacas é a moeda de Macao, non? O nome da moeda, compras en patacas, non? Entón, tes en patacas, 200 patacas, e vas comprando. Por certo, patacas non é o que se usa en Portugal, o sea, na variedade seguramente sí, ainda se utiliza a pataca, mas utiliza a batata, non? Entón, o sea, que é pues, as patacas do século XV, XVI, que ficaron ali en Macao. Entón, que acontecía? Que para conseguir un traductor español-chinés, o que fixemos foi, a ver, Macao ten que ter, o Concello de Macao ten que ter traduccións de chinés e portugués por un tubo, non? Entón, se collemos do portugués, pasamos ao español, revisamos e volvemos a entrenar o chinés, xa temos o español chinés, non? Porque naquela altura non había corpus de libres que puderas hacer, porque estas son tecnoloxías estatísticas, entón, necesitas... bueno, aparentemente funcionaba. Que significa funcionar naquela altura un traductor? Que entendías palabras. Esa era a calidade dos traductores. Esta é a moeda, por si non acreditabades que eran patacas. 20 patacas. Banco da China. Isto ninguén probablemente vos dixo que isto é... Vale. Entón, isto é outro proxecto que foi en el país. Isto ainda está. Houve tamén el país, o Grupo Prisa lanzou un proxecto para inclusión de traductores automáticos na súa páxina que abriu no Brasil, non? Pensade, cantas empresas se pode presentar niso? Vale, máis ou menos, ao ser non haber demasiada distancia entre o español e o portugués, que é o diferente? En que aportas ti frente á competente? Que pensades que aportamos frente a outras empresas que tamén fan traductores automáticos e que poden facer español-portugués do Brasil? Que vos parece que podemos aportar? Que somos nativos, que inda sen pensar que sabemos. Que dizer, calquer galego lee un texto de portugués do Brasil e empeza a atravesalo ou atravesala. A lingua atravesanos. Non é só que saibamos palabras, tamén pasa co italiano ou co catalán. Que dizer, sabemos as palabras, máis ou menos podes ir entendendo, pero unha cosa é ir entendendo e outra cosa é que te atravesen as palabras, que é moi diferente. E iso foi en parte o que el país valorou. Estes son galegos, para a frente. Se pasa calquer cousa, eles resolven. Entón, ben, despois, isto foi unha vez, isto foi cando unha vez que fóramos a varias misións comerciais no Brasil, e contase algunhas anécdotas simpáticas, non son demasiado simpáticas, pero bueno. No, isto é, por exemplo, imaginad, misión comercial a empresas tecnolóxicas. 15, 20 empresas. De onde pensades que están, de que cidade ou cidades pensades que hai as empresas tecnolóxicas na Galicia? A interacción na tecnoloxía é interesante. Quen diga algunha cidade? Vigo, sí? Mais? Coruña, ben? Pois sí, a maior parte eran de Vigo e da Coruña. En que lingua falan a xente de Vigo e da Coruña? Eu son de Vigo, igual que Chito. Mas, en que lingua costuman falar as persoas en Vigo? En madrileño, non? Xa non falan castellano, falan madrileño. Entón, a pregunta é, cando chegan ao Brasil, en que lingua falan? 7.000 kilómetros, imaginade. Vigo, Madrid, de noite, 7.000, unhas turbulencias del copón, baixas en San Pablo, esta cidade enorme, non? Chegas ali, 7.800 kilómetros ou 8.000, chegas e en que paras? En madrileño.
Claro, chegas o primeiro en madrileño, claramente, non? Bueno, o sea, o del lago, o que sexa. Entón, claro, pero chega un momento que é ridículo falar en madrileño, porque estás ali e que xa, galego, xa eche, pero xa eche así. Claro, vale, a que van as empresas? A vender. Ben, entón chegan ali e comezan a ver as primeiras reunións. Isto é verídico. Entón, das 20 empresas que había, só 2 falábamos galego, non, diariamente. Mas ali falaban todos galego. Todos, pero sin excepción. Pero a cuestión é que, por exemplo, había un empresario que vendía, un empresario de Redondela, ou de Chapela, que vendía un bolígrafo que escaneaba. O sea, por exemplo, para historias médicas, non? Entón, tiqui, e ti, o médico, mentres vai escrevendo, escanea, non? Vale, comezou a falar e dixo, bon, eu vendo bolígrafos electrónicos, a peña, canetas electrónicas. Quer dizer, en 5 milisegundos sabía como se decía a palabra caneta. Caneta é unha palabra que está nos dicionarios galegos. Existe esa palabra, podes buscarla. Que pasa? Que se perdeu, como tantas, que se vai perdendo e que co contacto co portugués vais recuperando, non? Entón, vale. Entón, ao mesmo tempo, dúas outras anécdotas que nos aconteceron. Unha, ir ao consulado de España en San Paulo, non? Que tivemos unha reunión, bueno, todas as reunións tivémolas en galego. Eles en galego de aquí, eles en galego do Brasil, portugués do Brasil, chamelle X. Que aconteceu? Que no consulado español está todas as empresas. Entón, o noso líder da misión dixo, bom, eu veño aquí representando a 17 empresas galegas, non sei canto, tal, se non tedes inconveniente, facemos esta reunión como estamos facendo sempre en galego, estamos un agregado da Embaixada Española, non? E eran dúas mulleres, unha brasileira e o bolseiro do IGAPE, que o IGAPE é o Instituto Galego de Promoción Económica, non sei se sabedes, aquí da Galega. Entón, comeza así e dinos a agregada do consulado, dinos, bueno, si ahora mismo se realiza la reunión en gallego, ahora mismo no é reunión, ¿no? O noso líder, caro amado líder da misión, cambiou de lingua, en plan, bueno, pues falamos español. Eso pasou de mañá. De tarde fomos á Embaixada Catalana, bueno, que estaba a paz, o sea, unha rede que se chama COPCA, unha especie de rede de empresas catalanas no exterior, non sei agora se existe. Entón, chegamos ali e comezaron a falar con nos en catalán porque pensaban que éramos valencianos, non? Entón, comezaron a falar connosco e cando nos están falando Dios, bueno, mira, yo no me quiero meter en la vida de los gallegos, ¿no? Pero bueno, yo creo que tenéis con el gallego dos opciones. O hacéis un gallego internacional con lo cual os coméis al mundo, o hacéis un gallego folclórico y desaparecerá, claro. Y eu dicía, esto contrató una GAL, este tipo está contratado aquí, como é posible isto, tal. Bueno, resumindo, imaginade que farían os cataláns se tiveran a sorte que temos nós. Pensar un segundo, só iso. Ben, sí, isto é o último. Bueno, a historia foi que fixemos e por último, en Portugal o que estivemos facendo foi facer un acordo de colaboración coa empresa máis importante de tecnologías da linguaxe que se chama Priverán, que son os dicionarios, os correctores ortográficos e tal, para vender eles o que nos facemos alá e nos o que eles fan alá aquí. Porque non só é o tema da cuestión da lingua, da nosa lingua, o que nos coloca nunha posición moi boa para calquer traballador, para calquer empresario, para calquer persoa. Quer dizer, non é só iso. É que tamén somos nativos en castellano. E culturalmente somos españoles. E iso tamén é unha vantaxe. Por qué?
porque fai que a empresa portuguesa, por moito que saben falar castellano, por moito que souberan falar castellano, que dicía Pablo, non chega, a lingua abre a porta, pero hai que pasar, non? É a chave, mas non hai que atravesar. E para atravesar, as referencias culturais son super importantes, moi importantes. E nos, en Madrid, para vender, por exemplo, produtos da Priberán, sí que temos esas chaves. E ao contrario, por exemplo, tamén no Brasil, cando estábamos ali, eles decíanos, bueno, a consultora que, porque isto sempre se xestiona como unha consultora é a que xestiona toda a viaxe. Entón chega ali e comeza a contar, non? Porque os galegos, Galicia é unha rexión do norte, noroeste, vos imaginar, empresas eran os 15 bancos máis importantes do Brasil, e ti chegas e contas isto. Eu son dunha rexión periférica do noroeste de España, que nos dedicamos á automoción e ao textil. Parece vos interesante o relato? Venderíades algo? Que decides? En plan de, pues vale, pois non somos un continente, somos 300.000 millóns de persoas, aquí somos a mellor música do... non? Entón, o que lle dixemos foi, bueno, nos vimos de onde se trobaron as ondas do Mar de Vigo. Entón foi, ching, como? Pero iso non é Portugal. Esta altura que comentaba Chito. Un territorio que non é Portugal, que son españois, que falan portugués e que son europeos. E que non nos falaron deles, porque esa é a última parte, que non nos falaron deles, como tampouco nos falaban nos das patacas. Vale, e depois temos o pechado a ponte Vigo-Leixóns, non? Entón, claro, todo dá. Ben, e nada, non quero engadir máis. Se tedes dúbidas e tal, aquí gustosamente todos e todas responderemos. Entón, tedes alguna pregunta, dúbida, queixa? A vida corre, fe calor. A pregunta é que o capital si ten patria, que facía a pregunta, pero hai que dicir que o capital ten patria. Non é esa teoría da internacionalización, pero o capital ten patria moi patria. Por exemplo, vos cando acabades aquí a carreira, que pensades facer? Tedes pensado algo? Xa vamos a ir... Por exemplo, eu cando fiz o vídeo de Carballo, foi unha sorpresa ver a un rapaz que estuvo aquí na Facultade de Teología, que é lingüista, e que agora está en California, non? Pablo, non? Como foi o tema do profesor Carballo? Como lle serviu a él precisamente? Se foi unha plataforma para él profesional ou... Claro, a ver, hai un blog que se chama, creo que ainda continúa, que se chama o galego útil, wordpress.com, que son experiencias de galegos por todo o mundo que contan a súa experiencia, o que lles valeu, pues saber galego no mundo. Todos, sin excepción, e todas, comentan sempre o mesmo. Ese tipo de como mellorou o seu traballo grazas ao galego. A cuestión é que por moito que vos contemos, que máis tengo que vos contemos? A cuestión é que vos, agora mesmo, só por ser galegos, poderíades ter unha titulación que non ten unha persoa de Madrid, que non ten, salvo que estude, unha persoa do País Vasco, unha persoa de Barcelona, e, sin embargo, vos non o tedes. Non o tedes. E poderíades tela, ou acabar o bacharelato, non? Entón, o Paulo, o facto de saber escribir portugués tal, axudoulle, claro, axudoulle a de repente colocaste mellor na
non sei como chamarle, na grella de frente a outra xente, porque tú xa de partida xa sabes máis que alguén que, bueno, xa sabes dos idiomas, que neste caso os dous son que teñen un componente internacional, que non terían por qué, pero neste caso. Pero non me respondeste esa pregunta. Claro, pois, cando acabedes, que tedes pensado, aparte de profesores de ensino medio? Tedes pensado algo? A ver, pensar, él é licenciado en Historia, licenciado en Filología, en todo caso non sei, Dereito, bueno, de Informática, pero, bueno, eles están máis perto de vos. En que vos cambiou a vida? A saber escrever, a portuguesa, en que vos cambiou a vosa vida? É un pouco que decía antes o mundo das parcerías, non? Eso falase moito na música brasileira, sobre todo. Ali cando escuitedes unha canción de, non sei, de Tom Jobim, sempre hai alguén que fai a letra, Viñeiros de Morais, non? Pois ese tipo de parcerías, eles as cultivan durante moitos anos, nos un pouco da mesma maneira. E eu máis que no meu caso, que eu casi perdín consciencia de cando vin como, porque realmente xa era bastante noviño, non? Cando me interesaba, como vos decía, por estas músicas e xa coñecín portugueses, forman parte da miña biografía, como faraón de Ourense, casi tardei tanto coñecer os de Ourense como os de Braga, así por iso, non? Pero supendo un pouco en compañeiros ou compañeiras que teñen traballado con nós ao longo destes anos. Estou pensando a última rapaza que traballara con nós, que era administrativa, de aquí de Santiago, e viña traballando en empresas da construcción, fundamentalmente, que é do fruto do desastre da crise económica. Bueno, as empresas de construcción de repente se viron con moi bons profesionais que quedaron libres a bon prezo, interesados incluso en traballar en proxectos como o noso, e ela desconecía absolutamente cualquier tipo de estas sectores culturais, que teníamos nós, ninguna de todo iso, non? E de repente viu que por o noso escritorio e no noso traballo, pois, sempre da comunidade lusófona era normal, corrente, recibir, non? Escritos e todo isto, e ela sumouse en plan apresentando todo. Iso sí, ela foi a tomar unhas aulas aquí a Escola de Idiomas, porque, claro, levando temas de administración, de repente te envía unha folla de adquisición, non? E dices, bueno, espera, que isto é diñeiro, non? Teño que entender ben este tipo de cuestións. Pero é certo que para un galego, no seu caso, con moi poucas sesións, xa tes unha competencia que eu entendo que é unha persoa que non sexa galega nese caso, non? No da administración, que sería un exemplo xa fora do ámbito cultural. E depois, eu destacaría iso, que a forza da lingua para nós como produto cultural, porque temos a Brasil moito lonxe, pero se viu, nos fixemos discos como de Fred Martins con Uxía Pedreira, que licenciamos a Fred levaba a Sony alá, e nos de repente nos vimos traballando tú a tú coa Sony, e nos levamos os dereitos en Europa e eles en Brasil. Entón, hubo unha xira por o Brasil, e daba igual, foron a Río, a Niterói, a Sao Paulo, e ficaban completamente fascinados, non? Co sotaque da Uxía, porque era en plan, entendemos todo e de onde ven, non? Esta xente. Mesmo cando nos estamos no Brasil, non? E como non saben ubicar, que nos preguntaban se éramos do Río Grande do Sul, e do sur do Brasil, que debe ser, se ve que debe ter unha diferencia cos uruguayos, e que aí debe ser, non sei, por lo que sexa, nos preguntaban se éramos de aí. Eu, como vos decía antes, penso que non entrades no tema, ou xa entrastes en outras palestras que non sigo o curso, o complexo realmente Portugal, non? O sea, como é posible que non se desenvolven os grupos portugueses con naturalidade aquí e non en Portugal, porque ese sí que era o noso mercado natural, tiña que ser. Pois sí, estou seguro que se pensades que artistas portugueses coñecéis, os coñecéis porque triunfaron en Madrid, o sea, os coñecedes a través de España. Eso é así, na maior parte dos casos, non? E os portugueses, pois, poucos artistas
galegos coñecen a día de hoxe se tamén non van de mau de multinacional, que quero dicir. E eso sí que é un absurdo. Esa sería toda unha batalla, mas ainda que forma parte das empresas que tentamos e estas redes que vamos tecendo desde abaixo, e aí foi moi de acordo con Manuel, o que é un absurdo é o fraco favor, non? O sea, que así estemos en contra da administración, non? Durante todos estes anos, pero como non se pode... Teñen medo de que pase non sei que cuestión política, pero por favor, o sea, como non vamos a tocar no porto con naturalidade? E depois tamén con Portugal hai moitos paradoxos. Por exemplo, non temos desenvolvido algún proxecto europeo con xente do Porto, e ainda que a nosa lingua, e foi todo foi muitísimos anos, o sea, xente dos maus hábitos, non se conectáis moito recomendable en un espacio aí cerca da Coliseo. Levamos igual 10, 15 anos máis, 15 anos por lo menos de relacionamento e facendo proxectos. E, bueno, saliu a oportunidade de liderar un proxecto europeo, e ali fomos, e eles escolleron como lingua de traballo o inglés para relacionarse con nós. Pero por favor, que o que non se entendeu, levamos 15 anos traballando, e entón aí había moito que falar, que acontece, que demonios pasa en Portugal, que había moito que falar. Sí, a pregunta era eu contando outras cousas agora, aproveitando que no meu caso teño unha historia paralela de Pablo, que é bo amigo meu, e tamén, bueno, son formado en filoloxía portuguesa, e como podría expresar o que de alguna forma me mudou a mí, digamos, a forma de que é como dalle a volta a unha meña, non? Digamos, desandar o aprendido, como se dice. Parece que como que te convierte en un auténtico outsider. Éramos outsiders dentro da Facultade de Filoloxía, porque éramos descargo patronatado. De alguma forma, pois, digamos que era como reaprender toda a realidade. Por exemplo, o José Carvalho, que falabas antes, esa conclusión a que chegastes para facer o doutor de China, financiamento do xecos, o Google pasou do doutor estatístico para galego, non? En fin, o que facía, non sei se traducía do portugués para a norma ainda, e escrito de bueno. Entón, ao final, por exemplo, son egresado en filoloxía portuguesa, formei como redactor publicitario porque sabía escrever, contrataronme para traducir, digamos, os textos para portugués, e ao final desenvolvíme como redactor publicitario. Despois me dediquei ao mundo da comunicación, como relacións públicas, despois foi profesor de comunicación, e eso son, é dicir, que é unha área de desenvolvemento. No caso do Paulo, era lingüística, interesaba a lingüística computacional, a lingüística formal. Temos un grupo así de frikis tamén, de outsiders dentro da área de filoloxía galega e portuguesa, claramente, moi pesados nos nosos mentores, e ao final desenvolveuse como un enxeñeiro de informática, programador, e agora ten unha equipa de programadores a seu cargo, no modo que teño un equipo de 25 ou 30 persoas traballando. Entón, que é o que nos aportou esta visión? Se dalle a volta ao mapa, realmente. É dicir, de aprender a realidade, e a realidade está construída desde o programa. Porque as empresas non van a Portugal? Porque eles teñen o dominio do sistema. O sistema está feito a súa medida, e desa maneira, por que non queren entrar en Portugal? Por que non queremos entrar en Portugal? De alguma forma, falando en primeira de... Porque eles queren entrar con súas normas e con súas reglas. Entón, se les fan esas reglas que permiten que entremos nós, pues estamos máis capacitados, ese é o tema. Entón, gran parte da política económica con relación a Portugal é unha agresión mutua entre Portugal e España, que están repartiéndose, digamos, o negocio, claramente. É dicir, se eles abren poñen o convoio ao porto, entramos en tromba, claramente, porque sí, esa é a realidade. Se introducen portugués no ensino, que para nos, desde o noso punto de vista é fundamental para desenvolver a nosa estrategia comercial, tanto canto non poderíamos invertir tanto dinheiro en contratar un director de negocio para o sofoníaco. Se a xente de secundaria ou dos ciclos de FP en informática nos veñen con portugués, poñamos, non digo máis, con un D2, que é fácil, de adquirir para unha persoa que coñece o galego, que simplemente foi fan de Sinchan, por así dicer. A nós permitiríamos ter un servicio 24/7 global para todo o mundo portugués, así de claro. E iso vale, é dicir, conseguir que unha sociedade teña ese nivel de conhecimento implícito dunha lingua, iso vale moitos millóns de euros, non? Iso tiña nos dar posto que a lingua, pero este xa non só a lingua galega ou a lingua portuguesa,
digamos, ese valor que temos que explorar de alguna forma, eso vale moitos millóns de euros, é cuantificable en termos de PIB. Entón, por que se digamos, se tapa, ¿no? Porque compromete o status quo actual, e esa é a realidade. E eu represento unha empresa capitalista, que ten unha xente moi bonita e somos xentes super simpáticos, sabedes? Pero que realmente eso vale moito diñeiro, e ten unha capacidade, pues estamos dedicando no certo. Por qué? Pues porque está todo para repartir entre os mesmos e os de sempre. É dicir, a xente que vive así e non sabe dixe que o sector pues, está dirixida polos de sempre. Parece unha reunión de tecnócratas de Franco dos anos 60, é dicir, somos os mesmos de sempre. Entón, recordo unha conversa con un célebre empresario coruñés que se chamaba Manuel Soto, yo lo tiene na gloria, que era amigo da miña familia, e eu era un sobreterracionista con 14-15 anos, iba ali co Manuel de Montero Santaña, e dicía, sí, porque o Majao falan galego e tal, non sei que. E eu, claro, callabase da risa, xa o sabía, xa estivera en Macao, e estivera en Macao, porque viñan moitos cartas, estaban de sobra. É memorable o ruido que meteron a Rosalía Mera cando lle chamou a súa fundación a idea de Galiza, por exemplo. E textualmente, porque nos estaba dando argumentos aos outros, ¿no? Porque somos o contrapoder, realmente, somos a outra vía, e a Madrid non interesa, porque o poder económico na Galiza pues, é aliado histórico de Madrid. Entón, para poder salir de aquí por Madrid, esa é a realidade, non lle das máis voltas.